Deportiva, turno agora para falarmos da Primeira Federación e da xornada que nos ven por diante, emocionante, cun partidazo que destaca por riba de todos, que é o que enfrontará o Depor e o Alcorcón, é unha clasificación que se apreta cada vez máis coa vitoria onte, por exemplo, do Racing en Córdoba, un Racing que se situaba segundo despois dese 1-2 e que aspira agora mesmo o liderato e o primeiro posto que ocupa o Alcorcón. Aquí segue Xavi Collazo e incorporamos tamén a Javi Torres na Coruña. Hola Javi, que tal? Boas noites. Hola, boas noites, Toni. Decía eu que o Racing aspira agora mesmo ese primeiro posto, o que quere aspirar tamén o Depor, derrotando o Alcorcón. Digamos que agora sí, xa sei que os xogadores e adestradores non lle gusta este termo de final, pero seguramente esta sí que é unha final na loita polo ascenso directo dun Depor que ten novidades na xornada de hoxe, non? Como a operación de Quiles e algunhas outras máis. Sí, operación de Quiles que se realizaba sobre contra as 8 da tarde. Logo tamén varios xogadores entre algodóns, non? O caso de Raúl, que hoxe facía adestramento personalizado, Trilli, que xa o segundo día que non vai a Abegondo por fiebre, e unha que nos preocupa un poquinho, que é o de Pepe Sánchez, que xa estaba na recta final da súa recuperación, que semellaba que podría volver esta fin de semana e recibir xa alta médica. De feito, supoño que lle faría ilusión tamén xa poder estar a vindeira semana, porque ele de Linares e o de Posogante o Linares, e tivo que retirarse. Dende a página web do Deportivo falan dependiente de evaluación, así que imos agardar, esperemos que non sexa unha recaída e que o futbolista xenense poda estar en breve de novo co resto dos seus compañeros. É o máis destacado, e referente a outra pregunta, evidentemente é unha final, porque acabanse os partidos, quedan 4 xornadas. O mellor, se non consigue o triunfo deportivo esta fin de semana, non é matemático que non poda poder acceder ese primeiro posto, pero prácticamente sería imposible. Eu creo que esta é a última oportunidade, o Depor ten que gañar sí ou sí, e creo que aínda facendo pleno, gañando os 4 partidos, o mellor non lle chegaría para ser primeiro, lógicamente, en esta segunda volta do campeonato, e en liña xerais durante toda a temporada os partidos de fora de casa están a penalizar o Deportivo na clasificación. Imos lle preguntar ao noso convidado se para o equipo, para el personalmente, é unha final ese partido fronte ao Alcorcón. Diego Villares, que tal? Boas noites. Que tal? Boas noites. Xa sei que os xogadores, aos que estades no terreo de xogo, cadros técnicos, non vos gusta ese termo final, pero esta, si non é, Diego, aproxímase moito, sobre todo pensando no ascenso directo, non? Sí, ao final, tratalo como final quedando outros 3, pois pareceríame un pouquinho injusto. Eu creo que os 4 partidos que nos quedan son igual de importantes, pero sí que se non ganamos este, pois xa estaría tamén todo máis difícil que do que xa está. Porque ademais é un partido deses que chamamos de 6 ou 7 puntos, non? Porque é rival directo e de non sumar de los boas súmanos eles. Sí, tamén, porque un rival que temos por diante na clasificación e de non gañar este partido, pois é outro que tamén se nos escapa un poquinho máis. Que esperas do Alcorcón? Que é un equipo que mantén bastante regularidade nos seus números en canto a partidos fora, partidos na casa, un poquinho ao contrario do que comentaba o Javi de Bosque, non? Que vos perxudicou, que estades penalizados por uns números fora de Riazor que non son demasiado vos. Sí, espero sobre todo un equipo que veña a Riazor a gañar o partido, porque así ten que ser. Eles tamén necesitan os 3 puntos para seguir aí na pelexa polo primeiro posto, entonces necesitan o tanto ou máis que nós. Entonces, pois espero un Alcorcón valente que veña aquí tamén a intentar dominarnos a través do balón. Esperas un Alcorcón ofensivo e intentando sumar os 3 puntos realmente, ou crees que poden ser un pouco máis conservadores e que incluso lles pode valer o empate? No, eu penso que tamén os necesitan e que van querer vir aquí a Riazor a conseguilos, porque non recordemos que agora
hai outros dous equipos que non somos nin nós nin eles metidos aí na pelexa, entonces pois a eles tamén lles interesa sumar tres. Tamén apuntaba Javi as contas, que o mellor non chega a gañar os 12 puntos. Ese é o vosso traballo, gañar os 12, pero ti botas as contas de se 74 son suficientes. Pois ojalá che puidera decir, que sí, que con 74 é suficiente para quedar primeiros, pero eso as jornadas o dirán, entonces pois intento non fader as contas esas. Hai que ir 3 en 3, non? E os tres primeiros estos. Claro, efectivamente, o primeiro este fin de semana, este sábado, entonces a partir de aí xa as contas van salindo un poquinho mellor. Dende fora, Javi, Diego, teño a sensación que esta semana falouse máis de Quiles por ese golpe, pola súa situación e a operación desta tarde, incluso que do partido, no entorno do Depor. Diego, non sei se tes esta mesma sensación e se crees que isto é negativo pro equipo, positivo. Sí, pode ser tamén pola importancia do golpe que levou Quiles e da recuperación que vai ter que pasar, non? É algo que para nós é jodido porque era un xogador indiscutible no noso 11, é o noso máximo goleador, non? Pero sí que esperemos que todo saia o mellor posible e que poida volver canto antes. Vai a susto, non? Sí, a verdade que sí, eu sí que é verdade que en directo non vi a xogada moi ben, pero poden haber despois repetida e sobre todo sobre o campo cando se gira e lleves a cara toda chea de sangre, pois aí sí que te asustes un pouquiño. Non sei o tempo que vai estar de baixa, Javi, aproximadamente. Falaose que seguramente que a fase regular de liga vai a perder toda. Sería pro de porque se iso é así que xa non tivera opción de xogar máis esta temporada, non? É dicir que non claro, se playoff. Claro, significaría que o equipo vería ascender de xeito directo, non? Outro día o propio Quiles moi optimista nesa roda de prensa que deu conxuntamente co doutor Lariño, falaba de que te encantaría ter uns minutos na última xornada de liga ante o Pontevedra. Se ao final o equipo xoga playoff, que todo apunta desgraciadamente que vai a ser así, digo desgraciadamente porque sempre había esperanza do ascenso directo, parece que sí que podría volver ante o playoff. Non quiso marcar prazos, en cualquier caso o doutor Lariño sempre moi moi prudente, moi moi precavido, porque logo se falaba lógicamente de que despois de ese tempo de recuperación, a ver que tal lle senta a máscara, se está cómodo e demais, pero confiemos en que poda xogar esta temporada si o equipo non ascende directamente. Sería unha boa nova que podías ter un minuto ante o Pontevedra e que o equipo ascendese directamente, pero sí que semella que o mellor sí que podría volver ante cando se dispute o playoff, ¿no? Para vos, Diego, é unha baixa moi sensible, porque está facendo outra gran temporada, Quiles. Sí, como te dicía antes, é unha baixa que se vai notar bastante porque é un xogador que nos aporta moito no noso xogo e que a nivel de gol, sobre todo, que o equipo lle axuda moito. Que lle pasa o Depor fora de Riazor? É unha pregunta que lle vamos facendo todo o ano. Non sei se atopades explicación ou non para non lograr pois materializar ou sacar resultados que de gañar un par de partidos pois terían posto o Depor nunha situación moito máis vantaxosa a estas alturas de temporada. Sí, pues tampouco unha pregunta fácil porque eu tampouco sei os motivos, non sei se é nivel de confianza ou xa de entra en liza tamén o xogo de equipo e as actitudes fora da casa, non? Eu penso que o outro día sí que estábamos facendo unha boa primeira parte, pero a raíz do descanso nos metemos un pouquiño atrás. Creo que deixamos ao Córdoba demasiado peso dentro do xogo e iso pois ao final costounos o gol e incluso unha ocasión posterior bastante clara despois. Parece que nos tuvo que vir eso para volver outra vez a dominar nosotros mediante o balón e sí que aí tuvemos algunha ocasión, de que non fora moi claras, que
que tampouco soubemos materializar. Aquí falamos durante toda a temporada moitas veces de presión no entorno, polo que é o Depor, polo que xa falamos un montón de veces. Vos notades eso, e máis tendo en conta o que pasou o ano pasado co Albacete a estas alturas de temporada, ou intentades limpar a mente e pensar en que isto é outra batalla e que hai que sacar outros argumentos para sair adiante? No, claro, al final nos como futbolistas non o último no que podemos pensar é en eso. Está claro que ao final estando onde estás a presión sempre vas a ter, porque o objetivo principio de temporada era ascender directos. Sí que podes conseguir ou non o ascenso en playoff que confiamos en que sí, si así ten que ser, pois ao final o objetivo tamén vai estar cumplido. Javi, dalle. Sí, tiña tres cousiñas, día de peñas, Diego, o día das peñas, o vindeiro sábado, todo vendido, unha vez máis, o principal activo deste clube, algo sorprendente, ese famoso lema nas malas moito máis, sacarse o sombreiro ante unha afición que está demostrando unhas cousas increíbles nesta temporada. Sí, eu creo que xa está todo dito, non hai nada novo que dicir do tema da afición. Ao final, en cada partido que temos na casa, a xente responde, dá igual que seña Alcorcón, que seña Castilla, que seña Celta B, ao final vai estar ao 75% da súa capacidade. Eso é a verdade que é de agradecer por parte de nosa. 4 goles na primeira volta, hagas esa ocasión que tiveche ante o Racing, logo ese famoso erro de Arturo na Malata. Estás pisando menos área nesta segunda volta, cousa de posicionamento, o mellor que te animas menos a ir ao ataque, asunto do adestrador que te pide máis outras cousas. Sí, pero tamén está un pouquiño envolto polo posicionamento no que estou participando tamén máis nesta segunda volta. Sí que estou xogando un pouquiño máis de medio centro, máis fixo, entonces pois tamén me impide pisar un pouquiño máis área. E outra curiosidade, outro día lle preguntábamos un pouco a Aquiles na roda de prensa co doutor Lariño se os metedes moito con él. Comentaba que sí, ¿no? de que algún lle chamaba a ardilla e demais, e un compañero meu, a outro compañero teu, que non imos a desvelar que no día de hoxe, nunha entrevista, lle preguntaba polo tema ese de ardilla, de que era todo ese de ardilla, e decía que tedes moito cachondeo con Quiles, ti e Mario Soriano. Contanos un poquinho por que ese tema de ardilla, e si é verdade o que decía ese compañero de que estades sempre de coña tanto tico con Soriano xunto a Quiles, que os tres sempre estades así con moitas brincadeiras. Sí, somos un trío bastante peculiar, a verdad. Sempre estamos así un pouquiño meténdonos un co outro, pois entón tamén nos axuda un pouquiño a levar mellor día a día e a convivencia co resto de compañeros, que tamén intentamos que seña o máis amena posible. Con respecto ao tema de Ardilla, eu creo que tamén partiu un pouco del, porque cando veu onte o entrenamiento pola mañá, pois, bueno, estamos ali con él preguntándolle e tal. Bueno, díxonos que tiña un pouquiño o moflete hinchao e que podía parecer como unha ardilla cando teñen aquí unha velá, non? Ao final deu-nos un pouquiño máis claro, porque xa nos deu, claro, xa nos deu para meternos un pouquiño con él. Sí. E son eles os que te puseron o nome de Pulpo a ti tamén, ou que foran eles? Sí, pues, tampouco se pode dicir exactamente quen, pero sí que ven de vestuario. Eu creo que xa un pouquinho de desde o ano pasado. Diego, ves algún dos equipos que está desloitando aí na parte alta dos 4, digamos, que tens opcións de ser campeón e de ascender directo, algún que chegue a este treito de temporada máis forte que outro, con mellor inercia? Home, pois non te sabría decir, a verdad. Sí que é verdad que quedando estas 4 xornadas, ao final
penso que o ascenso directo se vai decidir por detalles e pode que ser que un equipo veña mellor que outros, pero ao final tamén influen moito os enfrentamentos, as dinámicas do resto de equipos, entonces pois a partir de aí cada equipo que mellor sepa o que mellor sepa leválo pois conseguirá ese premio. O sábado vas ter que estar moi concentrado nese partido fronte ao Alcorcón, pero unha vez rematado vas ter aínda un minutiño para lle botar un ollo o teu Racing que xoga partido importante en Bouzas. Non, eso seguro, xa seguro eu, e senón xa me van informando polo grupo da familia, que teñe tamén aí unhos bons informadores na casa, e algo que agradezco bastante. Diego, pois moita sorte, queremos verlo de por tamén o Racing, os dous equipos galegos loitando no máis alto, e incluso o Celta B, que está tamén aí loitando por se meter no playoff, a ver se podemos contar o ascenso de dous equipos galegos esta temporada á segunda división, unha vez que xa perdemos nesa categoría o Club Deportivo Lugo. Javi, tiñas algo máis para Diego? Deixámoslo descansar. Pues deixámoslo descansar e desexarlle sorte nese partidazo do sábado. Unha aperta, Diego, moita sorte, boa noite. Moitas gracias a vos, boas noites. Ese partidazo, Javi.